pertence a primeira das lámpadas. Pouso na mesa de dormir coa cabeza, en riba da mesa, fuxín da unanimidade. E despois botei a correr pola estrada baixo a chuvia, a névoa cubría a terra. Pouso na mesa de dormir os libros que nunca en desamais volverei ler a cabeza en riba da mesa. Apenas un lugar non habrá donde ningún labrará, mientras eu esté al a exterior. Fusinda unanimidade con decisión, de atrás o verso, a nébua cubría a terra, y era difícil oyera distancia. Fusinda unanimidade, ningún labrou. a xordeira e a culpável de que agora regrese a vos, pobo inútil que tanto desprezo, e que nada aporta a este sorriso de Salamántica atravesando a estrada baixo a chuvia, sendo esmagada polas rodas dos autos, trousando as tripas e dando a vida ao mundo. Aborrezo o sorriso que entregas, o fedor do alento que achegas, o verme escarabellando a cunca dun ollo tanto desprezo sinto. Derrotado polos sinéis que alguén deixou gravados a luz na escuridade, arrecendo en cal e signo a mocidade, os pés lixados de lama, caín polas congostras alión de outros foron na procura de ouro, Ollar desde os cumes os berros polo idioma que esmorece, Do noso falar habemos finar para o voso desterro, A canción dos que escasamente emiten acaso un chío, Voz afónica roncando no reverso, Das follas verdes dos piñeiros, Cada primavera para un home que esperta con legañas os caracois entre os pasos, Nunha noite de verán. En tres días a lúa mosará hará face daquela que camiño meu carón, acariñando cada can, porta a porta, despois sentarán o chan apañando a grava. Escribamos nos balos, escachemos os cristais das xanelas e pechou as pálpebras con forza. Un automóvil atravesa a ponte da desolación no intresacto, el pousa a cabeza na xanela fora o avalo da marea bota cuspe contra a chatarra. Voamos e nada importa, non importa nada. Hola moi boas, que tal? Ver aquí estou neste breve recital de poesía para a feira virtual do libro galego. Antes de nada, quero agradecer a Nacho pois eh, que contase comigo para este evento eh, recitarei poemas de libros eh, que teño publicados, non recitarei ningún poema inédito, nen ningún outro poema que este publicado en revistas. Vou me centrar nesta ocasión só nos libros que a día de hoxe Eh, pois están nas librerías ou de algún xeito teño, como dicía, teño eh, publicados. Comezaba con dous poemas de deste de libro de Rompe, un libro que está publicado na editorial Urutau, e que saíu a librerías este pasado ano 2020. Vou continuar eh con un par de poemas tamén de Vanguarda Ule, este libro publicado por Medulia Editorial, e que eh que acadou o segundo premio de poesía Eduardo Pondal tamén este ano pasado, este 2020. E de aquí, por exemplo, pois mm, vou ler, por exemplo, este poema que di No mesmo centro da roda, de onde parten os camiños cara a periferia, urbana, de onde nacen as letras de Jaime Gil de Viezma, de onde San vitua mozo Cume, coa porosidade na intención, a, frustración que tan doadamente se atopa. O mesmo sorriso descompoñendo en anacos o sardín arrincando as coles, esmagando as patacas, eu tamén sei facer cousas deste xeito. Entro e poñolle fin a mediocridade no templo, pecho os ollos ante o reflexo e o silencio, alento e para a humana ansia na cal descansar un serán de verán. Naquel intra alguén recita poemas no cuarto en desorde, os buratos nos que os pais das nosas nais no monte estiveron son agora cubillo dunha nación que nesta sairá de debaixo da terra, cando menos os sospeitedes. Imagina o que sucederá se abrimos a cancela e permitimos que o lobo penetre. Vou ler outro outro poema por exemplo este outro que di así Velaquías son das diante da frustración o paradoso que supón afogar cunha bolsa na cabeza afundidas as extremidades na pucharca arredor da miseria deste efectivo campo de concentración experto máis unha vez na noite desbotando o pesadelo e arrecado canda mingas mantas deitadas no chan. Así, o cuarto no rito rítmico, enfío as palabras agora para que consideres a obra desde a unicidade ou non ergas a túa ausencia de ti de no espazo. E xurdían ali por onde pasábamos as hortensias agatuñando, polos balos da construción segunda residencia rachando a estética, invadindo a erosión, penetrando na paisaxe, depositando picaño de piñeiro manso aos nosos pés de adolescentes cultos e sanguinarios. A colonia éramos nós e non queríamos en recoñecelo. Sobrevivimos nos berros o brocal dun colexio abandonado. Aquí estaban dos poemas de este Vangardahule, poemario que acabó un segundo premio de poesía Eduardo Pondal, y que está publicado por Medulia Editorial. Voy a continuar con un libro publicado en esta ocasión por M Editora, un libro que recopila diversos poemarios de escritores contemporáneos, de escritores actuales. Este libro chámase, como decía, Arquitecturas, y entre ellos... entre os poemarios que aquí inclúe son poemarios moi pequeniños, pois aparece o meu, este que leva por título Deica Cantil. E vou recitar tamén un par de poemas eh deste libro. O pui, o primeiro día así. E o fume non erga o noso desconsolo Lamento alén da noite Cortina do silencio nos poemas de Tao Quián Enredo nas escaleiras dunha casa que se derruba Mentres memorizamos a repetición das formas besetais E o pole lixa as mans de Neno Observo no lusco fusco musgo Medrando nas paredes caleadas fuxo de toda revelación Agora é tarde febre por dalias de máis. Anos despois subías no intre do medo, unha estrada por onda nostalxia escasamente vertía o seu significado. Acá só verás a forma, cortina do silencio nos poemas de Tao Kian, o raio de sol atravesando a floresta como, se non estivesemos ollando todo. Lía o primeiro poema deste poemario e agora vou ler o último e di así A derradeira morada virá Do pé da terra que fixo medrar aquilo que nos cobre floresta enchendo de augas veas dá derradeira morada que virá ao pé da terra que fixo medrar aquilo que apenas é así virá a derradeira morada en silencio o lonxe o cantar dos merlos. Na derradeira morada labraremos a linguaxe, habemos só so, facer desde a impo, si, ou non, faremos absolutamente nada. Ao pé da terra que medrou aquilo, que con linguaxe fina no extremo, oposto do significado, en equilibrio, oscilo. E quero ler un terceiro poema deste Deica Cantil e di así. Se a folla que deitaba sobre, alas escordo o torso desde o alto, baixo de las columnas doutro que pervive, as ansias morden. As columnas doutro, se a folla que deitaba e deitou, velaquí a estancia na ilusión de Bouillet, dentro nacía árbore de todo aquilo que podería ser habitado, quizáves, as columnas doutro, sentido baixo, xe folla que deitaba morden, as columnas doutro termando, de calquera lintel que xa contraria. Ben, aquí estaba este libro, Arquiteturas, tres poemas, do Teica Cantil, un poemario que está aquí incluído, un libro publicado por M Editora. Vou continuar con mm, outro libro de Medulia Editorial, En esta ocasión falo do Desde onde non nace, un libro que acadou no ano finais do ano 2019 o premio eh, López Ardeiro do Concello de Negreira e que, bueno, eh, finalizou neste libro que saiu publicado tamén no ano 2020. Este é un libro eh, moi diferente a como eu acostumo a escribir poesía, quixen facer nel un exercicio, eh, bueno, foi un proxecto iba a decir un chisco, pero en realidad foi un proyecto muy, muy diferente. Pero quedé bastante satisfeito con él. E una cosa importante en este libro es que eh, tengo un xogo dentro dos eh, poemas que permite saltar de verso a verso en función das palabras que eh que que se poden atopar, que se atopan que están repetidas, eh verbos que están conjugados de diferente maneira ou en diferentes tempos verbais, eh diferentes eh variacións dentro dos lexemas, eh os ques, os eh comos, os coas, os cos, esas palabras os non, etcétera, Eh, para dicir isto teño aquí unha chuleta que, bueno, eh que me axudou, que está, que me a a escribir este este libro e eh, que, bueno, eh remataréi por pasar a limpo e eh, eh distribuir de xeito gratuito para aquel que que mercase previamente o o libro e que y que a queira, porque eh aquí dan as claves de de cales son as palabras nas cales se poden facer saltos, ¿no? Bueno, eh vou ler dous poemas de deste libro que, que para min é, é, tan, é tan diferente. Por exemplo, lerei eh, dous poemas moi breves que tín así. Ela di coñecer as miñas intencións, sabe que son alento do seu alento, que desexo verme tolleitamente na cadeira na que descanso, sabe que a súa lingua a gatuña polas verbas que eu quero dicir. Malia tempestade, así é como sente, compráceme estar o seu carón porque nela beso a soidade que quixen e da que dispoño, o que algún día chegarei a descartar. Amo a como amo o sabor das tereixas, o que me transforma noutra pel por un día, deféndeme en todo caso daquilo que me identifica. E vou ler outro dos poemas deste libro E di así tamén Non atoparás no camiño nada que amose aquí lo que descoñécese faga por regresar ao lugar aonde nunca a auga ficou estanca vaya por diante da sinxeleza a revira volta desta letra teño morea de roupa no cuarto estendida, as cicatrices luindo, as folerpas que desexo. teño a soidade para o que preciso, o río e os oídos que non me deixan percibir o que de fora da floxetina e a rocha bate con forza contra a corrente do estómago desde o día que partiches en min serena e constantemente aquí están dos poemas de deste de libro desde onde non nace, insisto, un libro eh moi diferente a toda a todo o resto da miña obra obra poética. Eh, bueno, ten de peculiar iso que aínda que eu aquí lín os dous eh poemas seguidos, eh é un libro que permite que dentro dos propios poemas e incluso entre eles se poda saltar entre versos eh cada vez que o lector atope unha palabra que está repetida. Insisto, hai unha hai unha chuleta, chamémoslle así, en de como foi creado este libro que evidentemente non se inclúe eh, nas, nas páxinas da, da publicación, máis que de algún xeito eh, unha vez que o pase a limpo e no de e de poñer para que todo o mundo teña acceso a él e lle facilite a, a lectura. Vale, aquí quedaba. Desde onde non nace? Publicado por Medulia Editorial e saído a librerías o ano pasado, no ano 2020. Eh, nada, vou continuar con Dites en nativa Este foi o meu primeiro libro Este libro acadou o premio Suso Baamonde uh, Non lembro exactamente a data mm, Non aparece por aquí Pero supoño que aló polo ano do 2008 aproximadamente Pudo ter este libro Pude acadar este, este poemario o, o premio Como decía, Suso Bamonde. Non lembro exactamente o ano Ven, aquí también quiero recitar un par de poemas. Este libro, por cierto, está, esta portada está publicado por H. Escrava Editora. Y este poema que voy a recitar le va por título Poema de Amor Menor Inacabado. E día así. Quiero decir moreas de cinza blanca en metal gastado, no repertorio que queda. as tribunas, a carón dos ollos e dos días e ibados e salgado pranto, regreso a insistencia, saber na inmensidade dunha fulminante faisca eléctrica, ou as luces comarcais, os domésticos cans que non ladran e a pouca importancia ante recitar un nostálxico poema de amor, no fondo como historia de tabernas, as caixas e rollas, un repetir con incentivo de carga e culpabilidade, sempre esta loucura, etcétera. Eh, vou ler outro poema deste libro. <coughs> eh, quería ler un destes poemas Que gusto en chamarles prohibidos. A ver se si me aparece por aquí. Aquí está. Por exemplo, este poema di así. Non me pidades máis que un auga a brollar dos pedregais. Fragosos son os camiños lentas as andaduras deste meu alento, eu son a luz. Amosádeme agora as brancas chousas cheiñas de neve que quero para o meu corpo de santa. Renazo nas palabras proibidas. Non me pidades máis que auga brollar dos pedregais e un soño puro para os ousados. No acontecemento un ar frío bufou abrindo as laxes. Ulos tellados ficaron así baldeiros esoterrados soterrados como bellos muros arqueolóxicamente descubertos. Se si o Antítese Nativa foi o libro que acadou o premio Suso Bamonde, publicado nunha primeira edición aló polo ano eh, 2008 aproximadamente, <coughs> é certo que eh, a segunda edición que este libro que teño é unhas mans incluía un segundo poemario que foi escrito a posteriori e que levaba por título, leva por título a demarcación do volcán este poemario só está incluído nesta segunda edición do Antítese Nativa publicado por H. Escrava Editora, non estaba na primeira edición. E quero tamén ler aquí cando menos, un poema deste, desde, de, deste eh, a demarcación do volcán. Vou ler este de aquí, que vi así baixo a cadencia o estralo dos osos contra o interludio. Decide subir un andar estratégico terrestre, camiñar arreo polas rúas inventadas deste parque seco. Fora agroman as cedras que algún día deixarán de ser concordia, coincidencia, para caer nas normas impostas, e acatamos, barco dando golpes na beira do espigón, é unha tarde sombriza e ti un silencio absoluto. Os músicos deixarán de tocar, Xesús Cristo virá en xeras copas e Anabel mirará de lado para trocarse invisível. Ao retomar a conciencia, partes na primeira sin gradura ao monte das oliveiras, nun xeito de morrer ceibe, odiarás mans que agariman dedos e serás feliz no laio do porto pol esquecemento inevitável. Ver, aquí estaba un poema da demarcación do volcán, un poemario que se incluía na segunda edición deste antitesenativa do cal tamén lin un par de, eh, de textos. E nada máis, eh, quero volver a mostrar os libros que, que lín aquí. Os primeiros poemas deste Enrompe, un libro publicado no ano 2020, este pasado ano, por Urutao Editora. Vela, aquí está. Lín tamén poemas de Vanguarda Ule, un libro publicado por Medulia Editorial tamén neste pasado 2020, segundo premio de poesía Eduardo Ondal... Vela, aquí está este Vanguarda Ule. No no 2019 publicábase o Arquitecturas. Dentro deste Arquitecturas eh, aparece un poemario meu eh, que leva por título Deica Cantil. Como ben podedes comprobar, Arquitecturas é un libro con diversos poemarios eh grupo de amigos decidimos facer este libro e m editora que correu eh foi a encargada de de correr con todo con todos os trámites e con eh coa publicación de, bueno, pois pues deste este, de este volumen colectivo. Pois eh foi o encargado de poñer eh pois os nosos eh versos nas librerías. Velaquiotedes, este é Arquitecturas dentro del estado de Ica Cantil publicado por M Editora. Desde onde non nace, este libro foi eh galardoado no ano 2019 co premio López Ardeiro de poesía. Está publicado tamén por Medulia Editorial, insisto, é un libro moi diferente a como eu acostumo a escribir. Eh fagonel un exercicio estilístico eh bastante experimental. E tamén digo que, como dixen anteriormente, hai unha chuleta que teño aquí que me bueno, que axudou a, a escrita deste libro e que, unha vez pase a limpo, pois ou pendurarei nas redes ou saberei o xeito de facerllo chegar a todos aqueles que mercachedes este libro este desde onde non nace. Insisto, é un libro que xoga, entre moitas outras cousas, eh, coa repetición das palabras, coa repetición eh, dos diversos tempos verbais dun mesmo eh, verbo eh, dentro dun poema, ou incluso entre eles, é que permite esas repeticións, eh funcionan casi como se fosen buratos negros que nos permiten viaxar entre versos, incluso entre poemas, eh como se de universos paralelos se tratase. Bueno, eh insisto, un libro diferente a como eu acostumo a escribir. Eh, eh... Ao final de todo, recitei poemas de antítese nativa Aquí está, este foi o meu primeiro libro publicado Nun primeiro momento pola Fundación Amigos de Galicia Foi o libro que levou o premio Suso Bahamón de, de Poesía Aló polo ano 2007-2008, non lembro ben E que unha segunda edición foi publicada por H. Escaraba Editora E que incluía nas súas eh, páxinas un segundo poemario un outro poemario chamado A Demarcación do Volcán. Aínda que a Demarcación do Volcán está incluído neste Antítese Nativa, nesta segunda edición, eu gusto considerar a Demarcación do Volcán como eh, un poemario aparte. Eh, tanto Antítese Nativa como A Demarcación do Volcán como Nas Pulsacións, un libro que vais a ir publicado agora este ano 2021 e que foi o gañador do certame de poesía Concello de Carral, ese libro chamase, como decía, Nas Pulsacións, eh, pois eh, tanto a Antítese Nativa como a Demarcación do Volcán como Nas Pulsacións eh, pecharían unha triloxía temática eh, estilística eh, sobre todo moi espacial, onde xogo eh, moito co espazo, eh, bueno, é unha... É un xeito moi concreto de escribir todo o que está en antitesenativa nativa de marcación do volcán e nas pulsacións que insisto saira publicado agora por Espiral Maior neste 2021, pois eh pode se dicir que estes tres poemarios eh son serían diferentes ao resto da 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 obra que teño escrita. Bueno, eh gústame cambiar bastante, gústame facer diversas cousas, non me gusta estar sempre escribindo da mesma maneira e, eh, e eh, bueno, pois eh, ao final pois acabo facendo cousas deste tipo. Nada, eh sen máis, moitísimas grazas aos que vichedes este vídeo hasta o final, sobre todo moitísimas grazas a Nacho que contou comigo pois para a realización deste vídeo eh, a participación na feira eh, do libro virtual de Galiza iniciativas destas son moi necesarias tanto no mundo real como no eh, mundo virtual que aínda por enriba no, no, no tempo no, no que estamos pois, eh, bueno, pois faise aínda como, como máis necesario. Sen máis, gustame moito máis recitar que falar. Unha forta aperta. Eh, vemonos na seguinte. Dei caloguiño, chao, chao.